Ola, hoxe imos tratar a voz activa e a voz pasiva, os aspectos básicos que corresponde á gramática do capítulo 17 de Familia Romana. Comecemos polos conceptos. Na voz activa, o suxeito realiza a acción do verbo. Por exemplo, Julius Aemiliam amat. Julius é o suxeito, fixadevos, aparece en caso nominativo. Amat é o verbo, expresa a acción, e Aemiliam aparece en acusativo e o complemento directo. Na voz pasiva, temos que lembrar que o suxeito sofre ou recibe a acción do verbo. A Emilia, a Julio, amatur. A Emilia e o suxeito vai en caso nominativo, como corresponde aos suxeitos. Amatur é o verbo, que aparece claramente en voz pasiva, e a Julio é o complemento axente, que vai introducido para a preposición a ou a súa variante ab, e vai en caso ablativo, como corresponde a esta preposición. Por lo tanto, na voz ou a voz pasiva é o reverso da voz activa. E isto que significa? Que na voz pasiva dicimos o mesmo ca na voz activa, pero doutra maneira, ou viceversa. Trazos ou características da voz pasiva latina. Primeiro, as formas pasivas dos verbos. En latín, as formas pasivas dos verbos construense mediante modificación ou adición dunha marca nas desinencias verbais. Isto só afecta ao presente imperfecto e futuro simple, pero, bueno, polo momento nos estamos no presente e o que nos interesa. Isto é algo que xa coñecemos. Fixadevos, en galego, a voz pasiva dunha forma verbal, por exemplo, de ama, é amado, que é unha perífrase verbal, é unha unión ou conxunto de dúas formas verbais. En latín, en cambio, fixadevos, amat é forma activa, amatur é forma pasiva, é dicir, hai unha modificación na desinencia verbal, engádeselle esta forma UR, no caso da terceira persoa de singular, que é o que nos está a dicir que este verbo é pasivo, e que non significa ama, senón é amado ou é amada. Outros trazos da voz pasiva latina é o complemento axente. Bueno, o complemento axente é común a todas as voces pasivas, é algo común á voz pasiva do galego ou do castelán. Pero vexamos a definición. O complemento axente é o sintagma preposicional que di quen ou que realiza a acción do verbo cando este está en voz pasiva. Por exemplo, Emilia é amada por Xulio. Por Xulio é o complemento axente. É o que nos está a dicir quen realiza a acción de amar. En galego, o complemento axente é introducido pola preposición por. En cambio, en latín hai dúas posibilidades, fixadevos, isto é importante. Cando o axente é unha persoa, utilizamos a preposición a ou ab máis caso ablativo. Por exemplo, a Emilia a Julio amatur. En cambio, cando o axente é unha cousa ou un animal, utilizamos caso ablativo sen preposición, fixadevos. Mercator nave vegitur. O mercader é transportado e levado pola nave. Mercator equo vegitur. O mercader é levado polo cabalo. Fixadevos aquí. Julius Aemiliam amat. Julius é o suxeito, vai en caso nominativo. Aemiliam é o complemento directo, vai en acusativo. E amat é o núcleo verbal. Fixadevos que é un verbo en forma activa. Reverso. A Emilia a Julio amatur, é dicir, a mesma oración, pero en voz pasiva. A Emilia é o suxeito. Agora é un suxeito paciente, é dicir, na voz pasiva o suxeito expresa ou refírese a quen sofre a acción do verbo. A Julio é o complemento axente. Díxenos quen realiza a acción.
E finalmente o núcleo verbal aparece en voz pasiva. Fixadevos agora nesta outra oración. Navis mercatorem vehit, unha oración en voz activa. O subxeito é navis, o complemento directo é mercatorem e o núcleo verbal é vehit. Vexamos agora a mesma oración pero en voz pasiva. Mercator nave vehitur. Suxeito paciente mercator, o complemento asiente é nave, fixadevos que agora aquí non aparece introducido por unha preposición porque é un obxecto, e o núcleo verbal é vehitur, que aparece evidentemente en voz pasiva. En resumo, a voz pasiva é un reverso da voz activa, é dicir, dicimos o mesmo pero de outra maneira, e os trazos que definen a voz pasiva son tres. En primeiro lugar, o suxeito paciente, é dicir, na voz pasiva, nunha oración pasiva, o suxeito non realiza acción, senón que sofre acción. Emilia é amada por Xulio. Quen recibe a acción de amar é Emilia, que neste caso o suxeito. Emilia é amada por Xulio. O verbo evidentemente aparece en voz pasiva. É amada. E hai un complemento asiente. Emilia é amada por Xulio. Todo isto en latín sería a Emilia a Giulio amatur. Gracias. Chegamos ao final deste vídeo.